Bueno, moi bons días a todas e a todos, moitas gracias por conectarvos a esta vídeo roda de prensa. Eu son Rosa Arcos, a presidenta da Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, FADEMUR Galicia, e acompáñanos tamén desde Madrid, a través desta videoconferencia, a compañeira Marta Torres, que é da Federación Estatal, a responsable, coordinadora e directora deste estudio cuyos datos vamos a presentar hoxe. Para facer máis fácil de seguir a presentación, vou a compartir a pantalla para que podades ir vendo os datos que vos temos preparados, vale? Como podedes ver, este é un estudio realizado para o Goberno dentro dos compromisos alcanzados dentro do Pacto de Estado co ánimo de traballar e poñer o foco sobre a especial situación que podemos vivir as mulleres rurais en torno á violencia de xénero. As mulleres do ámbito rural somos un colectivo de especial vulnerabilidade e, viñamos detectando desde hai moitos anos no noso traballo que desenvolvemos no medio rural que non vivimos, non sufrimos, non percibimos a violencia do mesmo xeito e, polo tanto, un dos nosos obxectivos foi que no Pacto de Estado contra a violencia de xénero se recollera esta singularidade e se nos dotara de ferramentas para traballar. En este sentido, dentro das medidas preventivas, a Delegación do Goberno para a Dirección Xeral para a Violencia de Xénero encargou no 2018 a FADEMUR facer un estudio sobre a situación das mulleres víctimas de violencia de xénero no ámbito rural. Esta labor de investigación dou lugar a un enriquecedor traballo e axudounos a promover programas que estamos desenvolvendo agora mesmo, como o programa e a iniciativa Cultivando Igualdade, da que despois ao final vos proxectarei e vos explicarei unha parte, e máis particularmente en Galicia outra iniciativa que leva como nome Aliadas Sororas. Sen máis, decirvos un pouco a ficha de traballo do estudio. Ben, fixéronse 3 tipos de enquisa: a mulleres que viven no ámbito rural, a profesionais que traballan no ámbito rural con mulleres víctimas de violencia de xénero, médicos, servicios especializados da Casa da Muller, psicólogos, entidades específicas como asociacións de mulleres que traballan con víctimas. En esas enquisas participaron esos perfiles de profesionales e despois se fixeron 23 entrevistas en profundidade a mulleres víctimas de violencia de xénero en distintas comunidades autónomas. Este estudio se levou a cabo en Andalucía, Aragón, Castela e León, Castela-La Mancha, Extremadura, Galicia e a Rioxa. E non é un estudio tipo macro enquisa, non son moitísimas enquisas, sino que é un estudio de aproximación a un colectivo moi específico. E este número de enquisas que se fixeron, que tedes aí, están estipuladas en base a buscar que fose unha mostra que reflectira realmente a realidade das mulleres en concellos de menos de 20.000 habitantes. Falando das enquisas que se fixeron ás mulleres rurais, a ese grupo de mulleres que viven no ámbito rural, o perfil é que teñen entre 40 e 59 anos, o 61% están casadas, máis de 6 de cada 10 están traballando ou están en situación de mellora de emprego, o 41% viven en parella e o 37% en unha familia nuclear, ou sea que estamos falando de mulleres que viven basicamente en entornos familiares entendidos como formales, como estándar. O 41% asumen os cuidados da familia e o 52% asumen en solitario as tarefas do fogar. Por lo tanto, aí tamén podemos ver que, estamos falando dun perfil de mulleres no que os cuidados e as tarefas do fogar siguen estando presentes en unha porcentaxe moi importante. O primeiro gráfico que vos quero poñer de relieve é un pouco de percepción da violencia de xénero por parte das mulleres encuestadas. Desde FADEMUR Galicia xa no ano 2018 fixéramos unha enquisa diferente e nos salía un dato bastante parecido, non? Que solamente o 33,73% das mulleres definen con exactitude que é violencia de xénero, que é o daño exercido hacia unha muller pola súa condición de sexo xénero, ou sea, pola condición de ser muller. Sí que é certo que detectan tamén como a percepción de o daño dentro da parexa, o
exercicio de aproveitamento da posición inferior das mulleres, pero a realidade é que a definición correcta é a definición correcta. Polo tanto, temos un problema de achegar máis o concepto, a idea real de que é violencia de xénero para que as mulleres a podan recoñecer e a través do recoñecemento da mesma podamos actuar en contra dela. Se non temos un bo coñecemento da situación, non podemos exercer accións. O dicen algunhas filósofas de referencia, non o de conceptualizar ben para politizar ben. Este é un desos exemplos. Temos un problema de conceptualización no ámbito rural que debemos mellorar para poder despois politizar ben, para aplicar políticas no ámbito rural que realmente axuden a revertir esta situación. Outro gráfico que vos quero poñer, despois ao final deixarei os enlaces para que vos podades descargar o estudo completo, é que o coñecemento das víctimas de violencia de xénero en torno ás mulleres encuestadas, o sea, algo máis de 6 de cada 10 mulleres que contestan a esta enquisa coñecen de maneira directa alguén no seu entorno que é víctima de violencia de xénero. Eso, se o extrapolamos en términos de poboación, nos daría uns datos de violencia de xénero moito máis elevados dos que reflexan realmente as denuncias, os xuicios e todos os procedementos formales. Por lo tanto, hai un amplio número de casos de violencia que vemos no noso entorno que non chegan a materializarse en denuncias nin en accións xudiciales, policiais ou penais e, polo tanto, temos moito traballo que facer e temos que tomar conciencia de que temos que ser capaces de achegarnos a esas 6 de cada 10 mulleres que sufren violencia e que moitas delas non están denunciando. En canto ao espacio onde se produce esa violencia, estamos vendo que o estamos definindo como o espacio máis próximo. Hai que romper un pouco ese mito de que a violencia se produce pola noite en espacios oscuros cando andamos solas, porque non é así. O 56% das mulleres o perciben dentro do ámbito do propio fogar, o 35% nos ámbitos cercanos, veciños, amigos, coñecidos, un 18% dentro da familia, aínda que non sea no ámbito propio do propio fogar, e a partir de aí xa o resto das porcentaxes son moito máis baixas. Por lo tanto, a violencia se está producindo cerca, no noso entorno, donde vivimos e por parte das persoas coas que convivimos. Non estamos percibindo a violencia en esos espacios abertos, oscuros, solitarios, sino que estamos percibindo que a violencia é algo que está desgraciadamente demasiado próximo. Si falamos de que tipos de violencia identificamos, había evidentemente a unhas, cando falamos, sobre todo cando facemos a formación que definimos a pirámide da violencia, hai violencias que son moito máis perceptibles por parte das encuestadas que outras. A violencia psicolóxica está no 96%, a violencia física no 92%, a continuación iría a sexual, económica, e hai outras violencias que son menos recoñecibles, por exemplo, a violencia ambiental. Sin embargo, cando repreguntamos e preguntamos a maiores desas que reconocen en primeira instancia outras formas de violencia de xénero, novamente volve a salir a violencia económica como unha das de maior prevalencia, con un 40%, e, sobre todo, empezamos a percibir tamén outro tipo de respostas. A violencia apoiada nas novas tecnoloxías, a violencia administrativa, todas aquelas discriminacións que sufrimos cando queremos denunciar e cando intentamos e os servicios administrativos, a administración que é a que nos ten que prover non está aí. E despois tamén nos parece interesante resaltar outro tipo de violencias que teñen que ver coa cousificación e coa hipersexualización dos corpos das mulleres. Por exemplo, a figura da muller como obxecto de fantasía e a violencia simbólica a través dos signos e dos símbolos machistas. Son violencias que están menos percibidas, pero é importante que destaquemos que están aí, porque son novas formas de violencia contra as que temos que empezar a loitar e a establecer ferramentas antes de que se convirtan probablemente nos novos métodos de violencia contra as mulleres. Outra das cousas que queríamos destacar é porque a través do Pacto de Estado se fan ingentes inversións en concienciación, en campañas, en difusión, en formación, si esas campañas nos están chegando. E inda que o nivel de coñecemento é moi alto, un 78% das mulleres coñecen campañas de sensibilización e de prevención e a maior parte delas as valoran positivamente, co 58%, cando lle preguntamos ás mulleres do ámbito rural si elas se sinten identificadas, si se sinten
sinten interpeladas, si creen que esas campañas de publicidade están falando a elas, lles están falando directamente a elas, o 83,33% nos están dicindo que non. Temos que entender, polo tanto, que as campañas públicas, os mecanismos que estamos poñendo para loitar contra a violencia de xénero non están chegando de xeito directo ás mulleres do ámbito rural que non se están sentindo identificadas con esas campañas, e nos pensamos que eso pode ser unha dificultade para actuar. En canto ao coñecemento dos dereitos que temos, pois aí tedes unha gráfica, pero bueno, a mí me gustaría resaltar que o 66% das mulleres coñecen que existen medidas de protección, aínda así despois o nivel de coñecemento particular de cada unha delas varía moito. Por exemplo, o 54% non coñece os seus dereitos no ámbito dos procesos judiciais, o 50% descoñecen ter dereitos a prestacións económicas máis alá do recoñecemento directo de víctima de violencia de xénero, e o 45% sabe que ten dereitos no ámbito laboral, pero tampouco non os identifica claramente. Polo tanto, temos que tamén traballar máis e temos que ser capaces de achegar máis os recursos ás mulleres víctimas para que cando realmente se sintan víctimas e se recoñezan víctimas, entendan que a sociedade está aí para axudalas e que a administración e os poderes públicos teñen mecanismos para axudalas e que poden recurrir a eles. De feito, pensamos que parte do descoñecemento de todos estes mecanismos teña un pouco que ver con que moitas veces se convocan axudas e que despois non se ejecuta o total do orzamento. En canto ao coñecemento das víctimas nos recursos de atención, fixemos unha primeira pregunta, unha resposta inmediata e unha segunda resposta. A primeira resposta, ao nivel de coñecemento, sobre todo é o teléfono do 016 e os centros de atención ás mulleres con un porcentaxe moi destacado, o 25% e o 30%. En unha segunda resposta, se dices, vale, dime outro máis, entonces xa aparece a asistencia social, aparecen os corpos e forzas de seguridade do Estado, particularmente no ámbito rural, sempre asociamos esa protección á Guardia Civil, porque lóxicamente tamén é o que ten asignadas as competencias de atención a delitos no ámbito rural, e aparece xa despois en un término máis baixo as asociacións, os centros médicos, os centros de atención ás mulleres e outros dispositivos de protección. Polo tanto, en este sentido tamén queremos resaltar, despois nos detalles do estudio tamén aí está, que hai unha parte que relaciona canto de cerca e de accesibles están esos recursos coas mulleres, e moitas veces, se facemos a relación, as mulleres acaban coñecendo máis os recursos que teñen máis próximos e os que teñen máis fácil acceso. Evidentemente, é moito máis fácil acceder a un teléfono 016, que é unha chamada telefónica, que achegarse a un centro de atención ás mulleres onde o promedio de kilómetros que teñen que recorrer está por encima dos 20 kilómetros. Por lo tanto, a accesibilidade aos recursos ten moito que ver ca eficiencia dos mesmos, polo menos no ámbito. Os esforzos e corpos de seguridade do Estado é o que percibimos como elemento máis próximo que en caso de urxencia, en caso de necesidade, en caso de unha situación sobrevenida nos pode protexer. Polo tanto, é importante que esos recursos, que son os que recoñecemos na nosa proximidade e son os que recurriríamos en un primeiro momento, teñan a formación suficiente para intervir con calidade e con eficiencia na atención ás víctimas de violencia de xénero. Polo tanto, logo nas conclusións os veremos, ten que haber un reforzo destos servicios e da formación e do coñecemento na intervención dos mesmos. Falando das enquisas feitas a profesionales, aquí o resumen vai a ser máis corto, vedes que fixemos entrevistas a profesionais dos servicios sociais, forzas e corpos de seguridade, servicios de saúde, educativos, servicios xurídicos e asociacións especializadas. O que nos dicen é que o perfil de mulleres que están atendendo son mulleres entre 35 e 50 anos e en casos moi porcentualmente moi baixos, solamente un 3% están atendendo a menores de 15 anos. A pregunta é se non hai violencia de xénero no ámbito rural a menores de 15 anos e un 4,7% a maiores de 70. Nós o que pensamos é que existe unha dificultade para traballar directamente con estes colectivos. Unha das cousas que detectamos é que pola falta de recursos especializados non se está atendendo adecuadamente nin directamente
as crianzas, os fillos e fillas das mulleres víctimas de violencia de xénero. Temos algúns casos que atendimos de xeito directo, donde agresións moi graves que puxeron en risco a vida da muller agredida, e unha semana despois todavía non se había contactado cos fillos desa víctima para ofrecerlle atención nin psicolóxica, nin médica, nin de acompañamento. Por lo tanto, temos unha dificultade moi seria para atender as crianzas das víctimas de violencia de xénero no ámbito rural. As carencias que sinalan estes profesionais son personal especializado, a limitación de horarios de atención que hai no ámbito rural, a falta de acondicionamento dos centros para atender as mulleres víctimas, a accesibilidade dos mesmos, a accesibilidade tanto en términos de proximidade, de recorrido de quilómetros para chegar a eles, como en términos de ter un espacio seguro onde poder atender ás víctimas de violencia nas condicións que require a súa situación particular, vale? Os recursos que máis valoran os profesionales son as casas de atención ás mulleres e os corpos de seguridade do Estado e os servicios de saúde, probablemente tamén porque son os de intervención en primeira instancia e os máis próximos ás mulleres. O 48% valoran que a coordinación entre os distintos recursos é fluida, pero aínda así hai unha mitade que non o considera así, e tamén o 48,84% entende que no medio rural existen moitos obstáculos para que as mulleres víctimas se queden, despois de sufrir a violencia de xénero, se queden a vivir no seu entorno. E iso nos debería facer reflexionar sobre que espacio conforma o medio rural para as mulleres que se sinten e que son recoñecidas como víctimas de violencia de xénero. En canto ao perfil das historias feitas ás mulleres víctimas de violencia de xénero, digamos que aí os datos que recollo o estudio son as respostas máis en primeira persona, que paga a pena velas. Aínda así non me resisto a facer unha breve perfil. Son mulleres, a idade media é de 42,4 anos, o 39% están separadas e outro 30% en proceso de separación, circunstancia lóxica cando estás en unha situación de violencia ou sufriches un caso de violencia de xénero. 20 das 23 mulleres encuestadas teñen fillos ao seu cargo e algunhas mulleres maiores ou persoas maiores ao seu cargo, 70% teñen persoas ao seu cargo, e o 39% están empregadas e o 34,8% están desempregadas. Por lo tanto, temos casi un 40% de mulleres víctimas de violencia de xénero no ámbito rural que están desempregadas. Tamén é un dato para pensar. Os datos das víctimas de estudio nos confirman que non hai un perfil concreto, aínda que se poden observar factores de risco pois moi evidentes e moi comuns. Evidentemente, o vivir en uns entornos donde os modelos patriarcais, as creencias sexistas, a discriminación de xénero é algo moi presente, porque elas mismas entenden que o machismo xeralizado no ámbito rural provoca esas situacións de violencia. Un 47% das mulleres consideran que as familias das súas parellas ou exparellas son machistas e o 80% perciben ese machismo xeralizado no ámbito rural. A violencia que identifican as mulleres no curso destas entrevistas, o 100% das mulleres identifican claramente a violencia psicolóxica, o 78% violencia física, o 56% violencia económica e despois a violencia sexual identificaron a 4 de cada 10 mulleres e a violencia ambiental o 35%. Por lo tanto, as mulleres que sufren procesos de violencia de xénero están expostas a todo o abanico de violencias que sufrimos as mulleres e, polo tanto, hai que actuar e ter mecanismos para actuar en todos esos frentes. Outro dos datos que é especialmente relevante e, sobre todo, por comparación cos datos que se sacan das macroenquisas a nivel xeral, é o tempo de permanencia das mulleres en situacións de violencia. No ámbito rural estamos falando dunha media de 20 anos
de permanencia en situación, en relacións de violencia antes de decidir tomar o paso para romper. E iso ten que ver moito co entorno no que vivimos. E tamén o estudio pon de manifesto que todas estas mulleres nos dicen que hai que aumentar os recursos especializados, axilizar os trámites de divorcio e separación e mellorar a atención das casas de acollida, coordinación e, sobre todo, evitar a revictimización das vítimas e traballar de maneira decidida na protección dos fillos e fillas. Ben, estos son un resumen da macroenquisa e, ao final, a modo de resumen, temos unha violencia que está moi invisibilizada, do que hai un amplio descoñecemento social, donde hai a percepción de que, ademais, esa violencia ten un certo grado de impunidade, as víctimas se sinten illadas e soas e iso lle provoca un tremendo silencio desas víctimas, hai unha permanencia moi longa en esas relacións, falta de recursos especializados, a falta de recoñecemento das mulleres nos seus recursos e acceso aos dereitos existentes, unha maior dependencia económica das víctimas cara aos seus agresores, unha falta de oportunidades educativas e no ámbito laboral para refacer a súa vida e para poder salir desa situación de violencia e dificultades no cumprimento das órdenes de afastamento debido á falta de recursos e a discontinuidade dos servicios de atención e de protección ás víctimas no ámbito rural, que tamén ten moito que ver ca presencia ou non dos recursos públicos. Polo tanto, como FADEMUR entendemos que as nosas demandas e propostas se teñen que centrar en 6 eixos de traballo: a atención integral ás víctimas, a prevención e a sensibilización, o compromiso económico para axudar a estas víctimas a sair de maneira autónoma e independiente desa situación de violencia, análisis e investigación para ser capaces de afinar todavía máis en diagnosticar as especificidades da violencia de xénero no ámbito rural, a formación dos profesionais e, sobre todo, a colaboración e a coordinación interinstitucional dos recursos. Maior apoio ás víctimas e aos seus fillos, maior sensibilización, maior dotación de medios, maior acceso aos recursos, formación especializada, información sobre os dereitos e recursos disponibles para as mulleres víctimas de violencia de xénero, maior adaptación das campañas de prevención, apoio e sensibilización ás mulleres para que as mulleres do ámbito rural nos sintamos interpeladas por ese tipo de campañas, colaboración e coordinación institucional e promoción e apoio dos recursos de atención ás mulleres víctimas. Ben, para eso, desde FADEMUR traballamos, aquí tedes os enlaces onde podedes acceder aos estudios completos, un resumo executivo e máis o estudio completo, pois os podemos compartir tamén despois a través de correo electrónico. E para eso, desde FADEMUR estamos traballando en accións concretas. Temos un programa que se chama Cultivando Igualdade, que estamos desenvolvendo a nivel de todo o Estado, onde pretendemos abordar estas carencias que detectamos a través dos cursos, a través de accións formativas, a través de talleres de concienciación, achegando tamén a formación aos centros educativos, á xente máis nova. E unha das accións que temos en marcha é este vídeo que vos vou a proyectar, que entendemos que pode ser un exemplo pensado desde as mulleres rurais e para as mulleres rurais de como ao mellor hai que enfocar as campañas para que nos cheguen, para que nos sintamos interpeladas por elas, para que nos sintamos protagonistas.